Ola, moi boas noites e benvidos a Hoxe por Ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Neste espazo, cada semana tendes a oportunidade de coñecer as iniciativas solidarias e as entidades sociais que traballan na nosa comunidade. Hoxe trataremos múltiples temas. Falaremos de inmigración, de autonomía e de desigualdade no reparto das riquezas. A Asociación Rumiñahui encargarase de achegarnos un pouco máis á realidade da inmigración, amosándonos a través da súa delegación en Ferrol as dificultades coas que se atopan estas persoas nunha terra nas que son forasteiros. A continuación, viaxaremos ambos para ver como persoas con discapacidade desenvolven a súa autonomía persoal a través do proxecto do Pisito. E finalmente, en Vigo, visitaremos unha impactante e orixinal exposición na que se analiza a situación da pobreza no mundo e veremos como as nosas accións cotiás contribúen ás desigualdades entre o norte e o sur. Estes serán os nosos temas de hoxe. Vémolos no sumario. Comezar unha nova vida nunha nova comunidade non é tarefa fácil. A Asociación Rumiñahui traballa na defensa dos dereitos dos inmigrantes, promove a súa integración nos países de residencia e desenvolve proxectos cos países de orixe. No Centro de Recursos de Mos, un grupo de persoas con discapacidade levan a cabo múltiples programas para mellorar as súas capacidades. O Pisito é un deles, un fogar no que conviven, limpan, cociñan e promoven a súa autonomía. A exposición Portas é un novidoso proxecto de concienciación, un espazo onde se poden coñecer as causas da pobreza e descubrir como acabar con ela, encamiñándonos así cara a un mundo máis xusto, máis sostible e máis participativo. Gracias por permitirnos comunicarnos con todo el resto de compañeros que se encuentran a nivel en este país, ¿no? La verdad es que es para Rumiñahui, nuestra asociación, darnos a conocer. Ya nos conocen, pero bueno, permitirnos también darles el objetivo de por qué estamos aquí. Nosotros nacemos en junio de hace casi 15 años ya. Y bueno, el objetivo de la asociación realmente es tratar de que la gente migrante, ¿no? Vaya integrándose en la comunidad y vaya teniendo mejores modos de vivir. La integración implica el poder saber qué derechos y qué obligaciones tiene el colectivo para poder, como te dije, integrarnos mejor en esta sociedad. Esto es un proceso, la gente viene, nosotros hacemos la primera acogida, cogemos sus datos, una hoja de ficha de datos y luego a partir de ahí empieza un seguimiento. Ese seguimiento, si necesitas asesoría solamente es jurídica, pues bien, pero muchas veces desemboca en muchas más cosas, ¿no? Rumiñahui é unha asociación sen ánimo de lucro que defende e reivindica os dereitos das persoas migradas, tratando de facilitar a súa integración e mellorar a súa calidade de vida. Para logralo, a organización traballa sobre varios puntos de acción. El primero, como decía, un trabajo vertical en el país de acogida, el que se den cuenta que estamos aquí y el que somos capaces de aportar, ¿no? No solamente la visión del pobrecito migrante que viene aquí porque viene a pedir, sino también el inmigrante que viene a aportar. De hecho, tenemos varias acciones, la acogida, la asesoría laboral, jurídica y varios proyectos de co-desarrollo, porque trabajamos también, y es importante que trabajemos, demos cuenta que la gente que estamos aquí podemos ayudar a los países de origen, ¿no? Mediante o apoio solidario e a reivindicación dos dereitos de todos os cidadáns, a Delegación Ferrolá de Rumiñahui abre as súas portas a todo aquel que demande a súa axuda. Las necesidades son varias. Empieza desde realmente el preguntar qué tengo que hacer para empadronarme, qué tengo que hacer para sacar la tarjeta sanitaria, qué tengo que hacer para canjear un carnet de conducir. Como ese tipo de temas, como también cuando se me renueva la tarjeta, qué tengo que hacer o qué tengo que hacer para sacar mi tarjeta de residencia o por qué no puedo trabajar. Son temas de extranjería netamente. Mais a axuda de Rumiñahui non se queda aquí, Senón que va máis alá na procura dunha atención o máis completa posible. Queremos completar este momento de asesoría jurídica con asesoría laboral. Todos los abogados que trabajan en la organización trabajamos aquí vía Skype porque somos como una gran familia, ¿no? Y concretamente los jueves estamos con una asesoría laboral. El experto en asesoría laboral nos ayuda un poco a mirar cómo tengo que hacer un contrato de trabajo o si tengo algún problema en seguridad social, cómo puedo arreglar este problema para mi cotización, porque eso es importante, o cómo puedo cotizar. Entonces, vamos tratando de complementar servicios para que la atención sea integral, ¿no? En España llevo casi 10 años, pero aquí en Ferrol llevo año y medio. Y la verdad no había encontrado nunca una asesoría o un lugar donde dirigirme para que me apoyaran. Y aquí me acerqué por esta situación de mi tarjeta y porque como aquí no tengo a nadie, tampoco no me había enterado cómo iban las cosas. Miriam buscaba un lugar no que resolver un trámite legal. A través dunha asociación de paraguaios chegou a Rumiñahui, onde atenderon a súa demanda e buscaron solución ao seu problema. Yo me acerqué buscando asesoría jurídica por los temas de mi tarjeta de extranjería, que me caducaba y tenía que cambiarla. Tuvimos la videoconferencia con el abogado que está en Valencia, y entonces revisaron mis antecedentes, mi caso, mi situación, y me dijeron los papeles que tenía que aportar y a dónde me tenía que dirigir para poder solucionar eso. Es no saber a dónde ir, el colectivo nuestro no sabe muchas veces a dónde ir. Entonces, uno de los problemas básicos es el no saber, el no estar formado y el no tener la seguridad de que esta organización o cualquier organización le va a brindar una ayuda, ¿no? A Asociación Rumiñahui colabora dende o ano 2000 en todos os procesos de normalización de inmigrantes. A súa actuación baséase na solidariedade e na igualdade de oportunidade das persoas, independentemente da súa raza, orixe ou ideoloxía. Rumiñahui es una entidad fundada por un grupo de ecuatorianos y trabajada por un grupo de ecuatorianos, pero acoge a todo el colectivo inmigrante. Somos casi 80 nacionalidades en Ferrol, con un porcentaje casi del, yo creo que 40%, y entonces es un volumen bastante alto. La peculiaridad de la delegación de Ferrol es que existe gente de retornos. Hay muchos gallegos que emigraron en su momento a países de América y están regresando, si no ellos, sus hijos o sus nietos. Nunha situación de crise como na que nos atopamos, esta asociación de axuda aos inmigrantes atópase cunha crecente dificultade para financiar os seus proxectos. Rumiñahui traballa con máis de 20 convenios firmados con entidades públicas e privadas, que garanten un fondo de financiamento para poder desenvolver a súa actividade. Rumiñahui cuenta con la experiencia de trabajo de años. Lo que está haciendo es, a través de varios convenios de colaboración directamente con el gobierno central de España y luego en cada delegación gobiernos locales o llámese en este caso Xunta o Diputación. Aparte de eso, las mismas cuotas de socios que sí que pueden colaborar y gestionamos una inversión directa de nosotros mismos, la autofinanciación que llamamos. Grazas a Rumiñahui, persoas como Miriam atópanse máis amparadas no seu novo lugar de residencia. Porque ademais do apoio xurídico e laboral, esta asociación pode chegar a ser un impulso fundamental para que os inmigrantes saian adiante. La rapidez, la disposición y la puntualidad con que atendieron mis necesidades. También, en otro sentido, tuve una situación muy complicada económicamente, entonces también me ligaron a otro tipo, para cubrir otro tipo de necesidades y sobre todo en un apoyo que no se ve, pero que es muy importante, que es el apoyo moral, que a veces todos los que estamos en estos problemas y nos encontramos solos, no lo encontramos. Y justamente Soledad me dio mucho ánimo desde el primer día que vine y Constantemente está pendiente de lo que necesito y cómo van la situación. Estamos aquí, que quizá puede ser desde varios puntos de vista enriquecedor también, ¿no? Yo creo que así es. Hoxe ímonos ata Mos, onde Cogami nos recibe unha vez máis cos brazos abertos. Nesta ocasión queren darnos a coñecer unha curiosa iniciativa, o Pisito, un lugar onde os seus integrantes aprenden a desenvolverse por sí mesmos coas tarefas domésticas. Bueno, aquí aprendemos a independizarnos y bueno, aprendemos las tareas de lo que son de casa, como por ejemplo cocinar, poner la mesa, servir, después también hacemos la limpieza del pisito y, bueno, y esto sirve para que el día de mañana nos podamos independizar para poder vivir nosotros solos. Como nos contaba Esteban, no pisito os membros de Cogami aprenden a cociñar, a limpar e a poñer a mesa. Pero non adiantemos acontecementos, é difícil cociñar sen ingredientes e moito menos as elaboradas receitas que preparan en Cogami. Por iso o primeiro paso non pode ser outro que ir a facer a compra ao supermercado. Hoxe toca crema de cabaza, un plato completo e saudable elaborado con multitude de ingredientes naturais. Os integrantes de Cogami deciden repartirse o traballo, un vai pola cabaza, outro polas patacas... Tanto queren aprender os membros de Cogami que incluso pasan eles mesmos os produtos polo lector da caixa recaudadora. Unha vez rematada a compra, voltamos cara ao pisito, onde os integrantes de Cogami deben dividirse en tres grupos. Nos ponemos en tres grupos, pinches, metres y cocineros, y vamos ayudando a los cocineros, a los pinches, y los metres es el que se carga de ayudar a los cocineros y a los pinches a traerles las cosas. Los pinches cortan, trocean y los que terminan, y los que van terminando se van llevando los platos a los metres y los metres se los llevan a los cocineros. Y despois los cocineros ya sabéis. Así é, máis ou menos podemos imaxinar cal é a tarefa do cociñeiro, mesturar os ingredientes, poñelos ao lume e remover frecuentemente para que non se peguen á cazola. Pero por suposto sería difícil atender o lume mentras cortamos a cabaza, por iso necesitamos o apoio dos nosos pinches, dedicados hoxe en exclusiva a cortar todas as verduras necesarias. Por último, tamén contamos co inestimable apoio dos metres, que permanecen atentos a calquera necesidade, comunicando os cociñeiros cos pinches e coa despensa. Pero estamos esquecéndonos de algo, Pilar recórdanos que non só hai que facer a comida, tamén é importante preparar a mesa. Además de los pinches, cocineros, esto, hay camarero 1, camarero 2 y camarero 3. El camarero 1 es poniente, el que pone la mesa, la loza, los vasos, platos. Luego, camarero 2 los sirve la comida, el agua, todo esto. Y camarero 3 los recoge. Agora sí, parece que todo está listo e polo olor que chega dende a cociña, todo parece indicar que estamos preparados para comer. Pero unha vez degustado o froito do noso traballo, aínda quedan tarefas por facer. Los baños, limpiar los baños, después los salones, y pasar la fregona, la escoba y nada más. Dende logo, parece que o pisito é unha actividade bastante completa e así o valoran os integrantes de Cogami. Vamos a ver, el día de mañana por lo menos, si me quedo a vivir solo, sé más o menos por dónde empezar, ¿no? Para ir a la compra, a ver un precio más barato, o llegar a casa, o ponerme en la cocina. Pero non só Abelino está satisfeito co programa, todos os seus integrantes destacan o moito que lles aporta o pisito. El pisito te da educación, compañerismo y colaboración. Aprender a trabajar. Ganar en personalidad y respetar el trabajo de los demás. Ser sociable con los compañeros y los demás. Cocinar con cintos. Convertir con más gente la convivencia y respetar a otras personas. Aprender hábitos saludables. Ser independiente y apoyar los valores de los padres que en casa, los trabajos que hacen en casa, valorarlo más. Aprender a cocinar y ayudar más en casa. Poder ayudar a la gente y el trabajo en equipo. A vida que queremos, o mundo que levamos. Este é o lema da exposición Portas, que convida a quen a visite a abrir a súa percepción, indagar nas causas da pobreza e afondar nos mundos que podemos construír. Esta es una exposición que traemos gracias al trabajo de la Red Social Galicia Sur, perteneciente al Consejo Gallego, al Consejo de Vigo de Cooperación para el Desarrollo. Llevamos ya 2 años tratando de crear plataformas de información a la ciudadanía para sensibilizar sobre la situación del desarrollo del tercer mundo, cómo está la situación. En ese sentido, gracias al Consejo de Cooperación de la ciudad de Vigo y el trabajo de las ONGs que forman parte de este consejo, hemos conseguido traer esta exposición a Vigo y que hoy, 2 años después de empezar los trámites, sea una realidad en la ciudad. 500 metros cadrados de exposición con proxeccións, materiais interactivos, sons e imaxes que compoñen unha mostra distinta e atrevida. Con ela se pretende contribuír a un cambio na nosa forma de vida que nos permitan camiñarnos cara a un mundo máis xusto. Es una exposición que trata de sensibilizar sobre las causas de la pobreza, sobre cómo estamos comportándonos en el mundo en el que estamos viviendo nosotros, los menos del planeta, y cómo está influyendo en la situación de pobreza en el resto del mundo. O que pretende é sobre todo que non nos quedemos só na parte negativa, non? Que non só que nos sintamos, pois, sí, que nos sintamos responsables, non? De moitas das causas da pobreza, pero igual que somos parte do problema, que somos parte moi importante do problema, pois por este mesmo feito tamén somos parte moi importante da solución, non? Lo que se pretende es que tengamos una visión más amplia de la realidad que se vive en el planeta. Muchas veces nos quedamos en el mundo feliz, que es una de las partes de la exposición, y no nos damos cuenta de que existen otros mundos como el mundo real o otras alternativas como el mundo posible. Porque a exposición Portas lévanos por un percorrido que contén 4 mundos distintos: o mundo feliz, o mundo real, o mundo dos falsos remedios e o mundo posible. Adentrémonos neles. Comezamos no mundo feliz, que vemos pois que está representado no salón da nosa casa, o que para nós é algo normal. Sin embargo, aquí só entra o 20% da poboación mundial. E este 20% da poboación mundial ten acceso ao 80% dos recursos do planeta. Só un de cada 6 habitantes do planeta vivimos aquí, mais temos a sensación de que o normal é a nosa forma de vida e os demais viven moi lonxe, quizais dentro da televisión. Grazas aos catro setos, como son a chaqueta, o chuletón, o xoguete e o teléfono móvil, imos ver que estamos moito máis relacionados e relacionadas cos países do sur do que poderíamos pensar nun primeiro instante. Damos 2 pasos e deixamos atrás o mundo feliz e entramos no mundo real. Cada un dos rastros lévanos a unha realidade que existe no mundo e nos permite comprender como se vinculan os nosos bens de consumo cos danos que deixan ao seu paso. Cando pensamos nos países do sur, pois pensamos que son países pobres. Sin embargo, vemos que todos os obxectos que temos na nosa vida, que utilizamos na nosa vida cotiá, pois son dos países do sur. Polo tanto, estes países non son para nada pobres, son países empobrecidos. E chegamos ao mundo dos falsos remedios. Este mundo, como vemos, en lugar de portas, o que atopamos son fotografías de portas, o que mostra o seu carácter ficticio. Dentro destes falsos remedios, pois nos atopámonos coas promesas dos líderes mundiais. Promesas como son os Obxectivos de Desenvolvemento do Milenio, que nos decían que no ano 2015 ían a rematar coa metade da pobreza e a fame no mundo. E non só isto non se cumpriu, senón que a fame aumentou. Aquí non hai receitas máxicas, nin portas que conducen a camiños únicos. Hai fiestras polas que botar unha ollada ás cousas que se poden facer para mellorar o mundo. O que veríamos pois sería o traballo de moitas organizacións pois que lograron os dereitos que temos agora mesmo e as oportunidades ás que podemos acceder agora mesmo. E como colofón da exposición, un vídeo amosa grandes cambios sociais que se realizaron ao longo da historia, abrindo a esperanza á consecución do mundo posible. A exposición Portas non deixa indiferente a ninguén. O espírito da plataforma 2015 e máis está en cada unha das esquinas desta mostra, defendendo unha globalización alternativa e esperanzadora capaz de devolver a dignidade humana ás persoas hoxe excluídas. Esta exposición está montada gracias al trabajo de 17 ONGs que forman una plataforma, se llama Plataforma 2015 y más, en colaboración con una productora que se llama Cipo y organiza este evento en el que tratan eso de sensibilizar. Se juntan 17 ONGs que trabajan en cooperación y en sensibilización y montan esta exposición tan original. Ten un impacto moi grande, sobre todo en canto ás cifras, non? En canto ás cifras que ven, pois chámanlles moitísimo a atención. Por exemplo, pois ver a cifra do armamento militar, non? Que sería esta porta que temos aquí detrás, que é de 858.000 millóns de euros ao ano, e non só ver isto, sino ver que co 1% desta cifra poderíamos rematar coa pobreza no mundo. Pois sí que lles impacta, impacta moito. Porque o camiño para erradicar a pobreza do mundo pasa pola concienciación na necesidade de cambiar as relacións entre o norte e o sur. La gente no se queda indiferente porque es una exposición muy original en la que podemos ver desde vídeos, fotos, textos y sobre todo puertas, que es de lo que, como se titula la exposición. La gente no se va indiferente, ya que nos presenta desde el principio, desde lo más real o más cercano a lo nuestro, que es el mundo feliz, pasando por los mundos posibles y por las realidades que podemos encontrar, vamos viendo un poquito todo la situación que podemos ver en el mundo, que muchas veces nos escapa, dado que no salimos de nuestro entorno más cercano. Moitas das cousas sí que é certo que as coñecen, pero outras non, e é como que ven a relación directa que temos, non? O que implica realmente o noso consumo. Imos dende o mundo real directamente, vemos como o noso mundo feliz non é tan feliz como pensamos, non? Convidámosvos a todos a visitar a exposición Portas na Casa das Artes de Vigo ata o 30 de novembro. Recordade tamén que en Hoxe por Ti temos dispoñible un enderezo electrónico ao que podedes escribir para facernos chegar os vosos comentarios, inquedanzas e intereses. E se participas nalgunha iniciativa solidaria e queres dala a coñecer, non dubides en poñerte en contacto connosco. Ademais, atopámonos tamén na rede a través de Facebook. Buscádenos co nome Hoxe por Ti e veredes todos os lugares que estamos a visitar. A semana que vén viaxaremos ata Vigo para coñecer un innovador gabinete psicopedagóxico especializado na terapia asistida por animais. Este será un dos nosos próximos temas, pero por suposto haberá moitos máis. Os mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por Ti.